Minecraft, pero solo puedo hablar en gallego. Pois o que quero agora é conseguir un pouco de minerais. E xa conseguín todas as miñas cousas que perdín no vídeo do catalán. E por aquí hai unha cova. Ten carbón. Vou explorar un pouquiño máis. Quero aclarar que non falo galego na casa, aprendi na escola. Cabra. Quiteime o pack de recursos das follas. Espero que agora vaya menos lag. Aquí hai unha azalea. Entón, debaixo hai unha cova. Vou facer unha pala, esperade. Non, son youtuber. Non quero tocar unha pala. Op. Pois menos mal que o buraco non nos deixou ali. Que susto. Pois a facer antorchas. Hai ouro. Hai ferro. Que ben. Hostia, tamén che dixo. Teñen moi mala puntería os esqueletos. Pero eu son peor que a eles. Outro máis? Pero que lles pasa? Xa vos deixou maduro fai uns días, Podedes comer. En el próximo capítulo hablaremos portugués. Adiós.